Entre todos e entre todas, ca colaboración de todos os grupos parlamentares, estamos a utilizar o autogoberno para que en Galiza se poda construir a cuarta pata do estado de benestar, que son, sin duda, os servizos sociais. E o facemos a través dunha lei que promove a constitución do sistema galego de benestar. Entendida a lei non como unha lei para as persoas dependentes, non como unha lei para os maiores, non como unha lei para os discapacitados, ni unha lei para os que sufren a exclusión social, senón unha lei para os cidadáns que, se temos sorte, algún día chegaremos a maiores, ou para os cidadáns que algún día, por calquer circunstancia, poden ter algún grado de dependencia, ou para os cidadáns que algún día poden sufrir a exclusión social ou padecer calquer tipo de discapacidade, porque esta é unha lei para o conxunto da sociedade, para os 2.700.000 habitantes deste gran país. Galiza vai ter un documento de identidade universal para todos os cidadáns, entendido e aprobado como unha tarxeta social. Por qué? Porque todos nós, non o BNG, todos nós, porque así temos aprobado na lei, estamos convencidos de que Galiza é un país que debe de ser coñecido no mundo por a súa cultura propia, polo seu idioma propio, pola súa historia propia, pero aspiramos a que sexa un país coñecido no mundo por ser un país de igualdade e de benestar. Hoy se me ha invitado a este Parlamento para apoyar la aprobación de la Ley de Servicios Sociales, de la cual estoy encantada de estar aquí en este Parlamento, que es la primera vez que había venido. Penso que detrás desta proposta de esta lei hai un traballo importante e ademais o dicimos por coñecimento de causa, xa que logo nós estamos en contacto moi directo coa Secretaría Xeral do Benestar. Aprobamos a Lei Galega de Servizos Sociais, pero o facemos sobre o traballo abnegado, profesional, de tantas e tantas persoas que nas diferentes ramas profesionais do traballo social levaron adiante unha negada labor que impediu que en Galiza houbera un crack social. Aprobamos unha lei galega de servizos sociais sobre a experiencia de tantas entidades sociais que co seu traballo abnegado conseguiron que moita xente pudera chegar aos servizos de benestar mesmo sin haber unha rede pública. E construímos e aprobamos a Lei Galega de Servizos Sociais sobre o traballo de tantos familiares que co seu esforzo e ca pérdida da súa vida persoal conseguiron que outros tiveran unha mellor vida. Para eles é esta lei, para eles vai dedicada esta lei. Fruto do seu esforzo é esta lei. Yo creo que está trabajando mucho por el más vulnerable y es de agradecer, porque hay que hacer cosas, pero nos quedan muchas cosas aún por hacer también. Hay muchas necesidades en este momento y yo creo que todos tenemos que aportar nuestro granito de arena para sacar a los más vulnerables del pozo donde están lo antes posible. A poboación de Galicia, os casos e o nivel de persoas con algún tipo de discapacidade, exclusión social, etc., representa un colectivo moi importante. Estamos a falar de case que un 9-10% da poboación total de Galicia, o cual, se falamos de 200.000 personas que teñen algún tipo de problema de discapacidade, eu creo que iso que hai que felicitarse porque esta lei hoxe poida ser aprobada no Parlamento de Galicia. E nace cos instrumentos e cos recursos para pola en marcha, cos instrumentos de colaboración institucional que nos permita que a lei se poda aplicar e cos recursos dun goberno que propón esta lei e que ten ubicado nos servizos sociais os recursos financeiros máis grandes de toda a historia da autonomía. E creo que todos e todas nos temos que congratular que sexa precisamente agora cando aprobemos. Agora que vivimos tempos difíciles para o país, tempos difíciles para a economía, tempos difíciles para todos os cidadáns. Porque agora é cando esta Cámara, que representa o conxunto dos cidadáns, aproba unha lei que pretende protexer máis os que máis protección precisan. Moitas grazas.